En Efervescencia, os nexos entre a sétima arte e o mundo da investigación é cousa do Martín Pauli. Óscar Sánchez ou Martín Pauli, moi boas tardes. Moi boa tarde. En esta terceira edición de Ciencia e Cinema imos abordar as relacións, as imaxes que suscitan os homes de ciencia no cinema. Podemos dicir que a cousa foi a peor, que nun principio, pois, a ciencia era visto como algo moi positivo. Pois sí, realmente ben xa non do cinema, senón pois un pouco tamén da literatura, non? E nese tempo fabuloso de cambio do século XIX ao XX, que é o tempo do entusiasmo tecnolóxico, non? Esa ledicia ante as transformacións e os avances da ciencia que en principio parecía que iban a facer mellor a nosa vida, non? O aí a figura emblemática dende logo na literatura é Gilles Vernet, non? As novelas de Gilles Vernet e tamén outros pioneiros da ciencia ficción que anticiparon moitas cosas que iban a suceder e que tiñan unha confianza moi grande, moi notable no progreso científico e tecnolóxico, non? E iso, pois, tamén ten a súa pegada no cinema, ás veces con bastante ironía, non? Por exemplo, nas películas mudas da primeira década e pico do século XX, son moitas as curtas que levan no seu título o adxetivo eléctrico. Película paradigmática é a curta O Hotel Eléctrico, que é, pois, o primeiro exemplo dunha pequena serie de fantasías así electromagnéticas, ¿no? Nas que, bueno, pues se fabulaba, se fantaseaba coa potencial que calquera cousa eléctrica podía ter, toda sorte de automatismos sen límite, que ás veces, pues eso sí, toleaban ou empezaban a provocar pequenos desastres cómicos como os que sucedían na curta citada de Segundo de Chomón, O Hotel Eléctrico, no que todo funciona de forma automática, porque é eléctrico, pero chega un momento en que as cousas empezan a ir rematadamente mal, non? Para gozo, neste caso, do espectador, non? E pasamos dese mundo eléctrico amable a un mundo atómico invasivo, perigoso e inquedante. Claro, porque da mesma maneira que a electricidade foi algo que invadiu as nosas vidas aí, pois eso, no primeiro terzo, na primeira metade do século XX, pois máis ou menos a metade do século, a outra palabra que empezou a integrarse na cultura popular é o atómico e a radioactividade, non? E claro, aí a cousa xa cambiou decididamente, porque, para empezar, a humanidade viña de verlle as orellas ao lobo, non? No 45, as bombas de Hiroshima e Nagasaki, ou empezaron a facer presente que a ciencia, pois, non só é algo que nos axuda a vivir mellor, senón que a ciencia tamén pode ser empregada para todo o contrario, non? Para provocar dano, para provocar desastres e sufrimento a moita xente, non? É curioso, porque ti tes unha reflexión de que o proxecto Manhattan non aparece moi reflexado no cinema, sendo un evento fundamental na historia contemporánea. Pois así é, pero que realmente o máis curioso para min é que os grandes científicos non están en xeral moi representados no cinema, non? Pois probablemente as dúas principais figuras da ciencia de toda a historia, pois tanto, por exemplo, Isaac Newton, pois prácticamente non hai películas así importantes sobre Isaac Newton, se aparece en algunha como un personaxe episódico ou en algún caso incluso cómico. E o mesmo pasa, por exemplo, con Albert Einstein. E Albert Einstein é a figura por excelencia do século XX, non? Cando hai uns anos a revista Time escolleu o personaxe máis importante do século XX, o elixido foi Albert Einstein. Pero Albert Einstein prácticamente non ten películas destacadas, películas relevantes, non? En xeral, os científicos non están moi ben representados. Aí hai un filón, unha beta de argumentos por descubrir, que chegará un día que os guionistas e produtores se decaten de que, bueno, as historias parece que están esgotadas, pero aí teñen unha fonte que eu coido que aínda sen explotar. E volvendo ao tema atómico, o que dá lugar a monstruos, a degeneración. Pois sí, porque realmente a máis coincide pois unha vez que remata a Segunda Guerra Mundial empeza devagariño esa escalada de tensión entre os dos grandes bloques, non? A Unión Soviética e Estados Unidos, que dá paso a esa Guerra Fría, non? Que nos mantivo a todos nun sen vivir durante varias décadas. Ese foi un caldo de cultivo idóneo para a ciencia ficción, en particular nos Estados Unidos, non? E hai varias liñas. Dunha delas haberá que falar en programa específico, que é
todo ese medo ao inimigo que ven do espazo. E o inimigo que ven do espazo non deixa de ser unha metáfora ás veces bastante literal, incluso colorada, vermella, do inimigo soviético, non? Esas ameazas extraterrestres, eses marcianos que veñen do planeta vermello, non por casualidade, non? Ademais, cando lanzaron os rusos o Sputnik, os americanos podían sintonizar nos seus aparatos de radio ese bip, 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 bip que viña do espacio. E eran os rusos que estaban enriba das súas cabezas. E iso foi un pequeno trauma nacional, de feito, non? Que fósemos os soviéticos os primeiros en lanzar algo ao espazo, e aí a carreira espacial que se acelera neses anos, e que ten como primeiro obxectivo a ver quen son os primeiros en chegar á Lúa, vai alimentada un pouco tamén por iso, non? Por esa especie de fascinación, pero ao mesmo tempo tamén medo de o primeiro que domine o espazo está dominando ou controlando o inimigo, non? Nese caldo da Guerra Fría, pues están todo ese medo dos marcianos, os extraterrestres, que se alimenta, pues no cómic, na banda deseñada, nas novelas, pero tamén na ciencia ficción, ten moito que ver con ese contexto político, por suposto. Pero logo tamén están o medo aos resultados da enerxía nuclear e da radioactividade e do uso da enerxía atómica, dos ensaios nucleares que neses anos se producen. Pois nos anos 50 todo o que é atómico é sinal de desastres. E unha das cousas típicas, un dos resultados típicos na ciencia ficción desa radiación son os crecementos así desmedidos de seres e cousas que habitualmente son máis pequenas. Por exemplo, a araña de tarántula, un filme de Jack Arnold do 55, ou as magníficas formigas de Dem, La humanidade en peligro, un clásico de Gordon Douglas do ano 54. E ás veces tamén incluso persoas, ou no caso da protagonista da película The Amazing Colossal Man, pois o que volve colosal é justamente un incidente atómico. Pero non sempre é así. Es cierto que está menguando. Y confieso que no lo entiendo, señor Curry. No hay precedentes médicos de lo que le está pasando. Yo solo sé que se está haciendo más pequeño. Las radiografías lo prueban sin ningún género de duda. Pero eso es imposible. No Increíble el hombre minguante acontece justamente o contrario. O protagonista principal, o personaxe que se chama no filme Scott Curry, empeza a perder peso e altura dunha forma alarmante, dunha forma espectacular. E iso fai que se someta a toda clase de probas médicas ata que os científicos e os investigadores dan coa causa, coa explicación, o seu decrecemento. ¿Entonces ya sabe por qué disminuyó? Creemos que sí, señor Curry, por eso le he hecho venir. Ahora quiero preguntarle una cosa. ¿Se ha expuesto alguna vez a alguna gran dosis de germinicida? Por ejemplo, un insecticida. ¿Gran cantidad de insecticida? ¿Insecticida? Sí. ¿Recuerda que le haya pasado eso? ¿Te acuerdas del día que llegué a casa y te conté lo del camión? Sí, hace como 2 meses. Me dirigí a la tienda por un callejón. A medio camino, un camión dio la vuelta. Estaba desinfectando árboles. ¿Cree que puede ser eso lo que...? No, eso fue solo en principio. Algo debió sucederle a ese insecticida cuando lo absorbió su cuerpo. Algo fantástico y sin precedentes. Algo que en términos vulgares afectó al insecticida y de un simple spray de acción leve lo convirtió en un agente químico que invirtió el proceso de crecimiento. ¿Se ha expuesto a algún tipo de radioactividad en los últimos 6 meses? No, claro que no. Yo trabajo en publicidad y no tengo ningún contacto Scott, con nada. Espera. Aquel día que íbamos en el barco. Dan ganas de ir correndo a buscar a peli. En que está baseada esta peli? Pois esta peli se basea nunha novela de Richard Matheson, que de feito foi o autor tamén do guión do filme, non? A novela é do ano 56 e a película do ano seguinte, do 57. É unha peli moi interesante que dá moito que pensar, porque, bueno, dunha banda está toda esa idea de facerse máis pequeno, ten moitas lecturas, non? A nivel sociolóxico, case realmente, sobre un pouco sobre o perfil, o rol dos xéneros, o rol dos homes e da humanidade na Terra, non? Como se convirten, como a partir dese momento do que un se fai máis pequeno, cousas cotiás que consideramos inofensivas, como pode ser un gato ou unha araña, se convierten en inimigos aterradores, estarrecedores, non? Temos a vía mutante e por outro lado temos a vía apocalipse nuclear. Sí que é tamén unha cousa moi interesante, porque xa desde ese momento empeza a haber películas que fabulan co que ven despois, co resultado, coa humanidade que queda, ou coa parte da humanidade que queda logo dun holocausto nuclear. E é unha película que é, pues, realmente pioneira nese sentido. Do ano 1951,
pues 6 anos despois de Hiroshima, non? Five, de Ark Oboler, unha película independente, moi pouco vista, na que os 5 que anuncia o título son os 5 superviventes dun holocausto nuclear que confluen nunha casa illada. A casa, para os aficionados á arquitectura, ten moito interese porque era a casa do director e produtor Ark Oboler, pero que é unha casa deseñada ni máis ni menos que por Frank Lloyd Wright, e o deseño se recoñece así moi ben. E un filme que ten moita amiga, igual que ten moita amiga The Wall, The Flesh and the Devil, de Ronald McDougall, na que os supervivientes son, en principio, 3, Mel Ferrer, Inger Stevens e o fantástico, xenial Harry Belafonte, admirável por moitísimas razóns, pero probablemente a película máis coñecida neste repaso así apocalíptico neses anos, houve outras posteriores, é On the Beach, la hora final, de Stanley Kramer, o director de La herencia del viento, da que falamos na anterior entrega, porque esta é unha película pues, moi curiosa porque por unha parte está chea de estrelas, pero é unha película que non deixa moita esperanza no espectador. O que fala é tamén do planeta, pues, da Terra, que houve unha guerra nuclear quedou arrasado pois boa parte do mundo, e queda un núcleo de superviventes en Australia porque aínda non lle chegou a nube radiactiva, e entón o que fai a película é facer unha literalmente case conta atrás ou as semanas previas á chegada da nube, e como a xente se vai preparando para o final, como se van distribuindo as pastillas para facilitar o suicidio, e pois o espectador que está vendo as andanzas de Gregory Peck, de Fred Astaire, de Ava Gardner ou dun novísimo Anthony Perkins, actores coñecidos e populares nesa época, pois, a que ver que dicir eso de atención spoiler, pois se alguén pensa que se van salvar, que perda toda a esperanza, porque a película acaba literalmente con toda a humanidade. De seguro que máis dun cinéfilo ten recoñecido a sintonía inicial desta sección. Sintonía que corresponde ni máis ni menos que a Ultimato a Terra. Ultimato a Terra, unha peli onde se cingue sobre o noso planeta unha ameaza de destrucción masiva, pero que presenta tamén unha última oportunidade. Pois sí, realmente que con este contexto que estamos describindo de mutacións e apocalipses e demais, pois está claro que tiña que chegar alguén a poñer orden, e aí que no fai e que no conta claramente é o filme de Robert Wise, Ultimato a Terra, non? O Ultimato, o título español, o título realmente original de inglés, algo así como O día que a Terra parou. Pois o Ultimato é a mensaxe que nos ven traer un extraterrestre, o extraterrestre Clatu, que ven dar aos terrícolas unha mensaxe moi clara, é dicir, se seguides empeñados en matar vos os uns aos outros e provocar inestabilidade no universo, pois non nos vai quedar máis remedio que acabar con vosco. Non se pode decir máis claro. Os voy a dejar muy pronto, y perdonadme si me expreso con rudeza. El universo se va haciendo más pequeño cada día, y la amenaza de agresión por parte de ningún grupo ni de nadie no se puede tolerar. Ha de haber seguridad para todos, o nadie se sentirá seguro. Esto no significa renunciar a nuestras libertades, salvo a la libertad de actuar de modo irresponsable. Vuestros antepasados sabían esto, cuando hicieron leyes para gobernarse a sí mismos y crearon policías para obligar a cumplirlas. Nosotros, los de otros planetas, hemos aceptado ese principio. Tenemos una organización para la mutua protección de todos los planetas y para la completa eliminación de la agresión. Esta basa su autoridad, desde luego, en una fuerza de policía que la protege. Para tal policía, hemos creado una raza de autómatas. Su misión es patrullar por los planetas en naves como esta para salvaguardar la paz. Un pouco tirón de orellas á humanidade. Pois sí, esa é unha das moitas cosas que me fascina deste filme, non? Aí a Clatus lle falta dicir, vos veredes o que facedes, non? Pero, desde logo, advertidos nos deixa, non? E unha cosa que me parece fascinante desta película é que ese discurso final, esa mensaxe final, faina ante unha audiencia que está formada por científicos, por pensadores, por líderes religiosos, intelectuales de distinto signo, e non de políticos, non de dirixentes políticos, porque nesa altura do filme a Clatu, que xa tivera algún que outro incidente coas autoridades, xa non lle quedaban gana ningunha de falar con xente poderosa, con xente con poder. O que quería falar era con xente con cerebro. Fiábase máis da xente da ciencia, e de feito o contacto cun científico o que, de alguma maneira, lle fai darse conta nun momento da película
película que a humanidade aínda paga pena, aínda hai algunhas razóns para a esperanza, non? Esa idea de que os científicos, a xente de ciencia é xente que paga pena e que merece ser tida en conta, é algo pois que fai moi singular esta película, porque a mellor moito despois xa non abunda. A partir de ese momento, na segunda metade do século XX, as películas de ciencia ficción se volveron aínda bastante máis cruéis nese sentido e máis escépticas respecto ao traballo científico, non? Ultimato a terra, con isto rematamos a sección de ciencia e cinema e o dito, dan ganas de coller e pescudar toda esta serie de títulos para volver a ver se veron no seu momento ou para descubrir. Martín Pauli, moitas grazas como sempre por debullarnos todos estes nexos fantásticos. Até outra. Efervesciencia. Patrocinado pola FECIT, Fundación Española para a Ciencia e a Tecnoloxía, Ministerio de Economía e Competitividade, unha colaboración da Universidade de Santiago e a Radio Galega.